A Festa do Carneiro Espeto de Moraña recupera a súa programación cultural. Por mor da pandemia, o ano pasado a festa só celebrou o Asado dos Carneiros, pero este ano engádense numerosas actividades culturais. Bueno, a festa basicamente o que son as actividades con concertos son 3 días, viernes, sábado e domingo, pero desde o 1 de julio prácticamente o que estamos facendo xa actividades, non? Tuvemos moitas actividades, pa nenos, pa maiores, pa xóvenes, este ano diversificamos moito e entonces, bueno, pois é un mes intenso no que temos actividades, pero que as verbenas prácticamente son viernes, sábado e domingo. O evento principal terá lugar o domingo co Asado do Espeto. Este ano de novo non se celebrará a comida na Carballeira. Os interesados fixeron as súas reservas e o día propio da festa pasarán a recoller o seu lote. Pois a xente este ano que tuvo foi que encargar o carneiro como todos os anos e entonces a partir de aquí pois teñen que vir a recollelo e leválo para a casa e comelo na casa ou donde queiran, pero bueno, aí teñen que respetar as medidas de seguridade. Nós en este caso vamos a ter todo preparado, o carneiro vai ir ben empaquetado pois en bandexas de aluminio para que vaya quente, as empanadas serán igual que sempre, levarase igual o pan, o viño, a agua e iso teñeno que comer pois na casa porque non podemos xuntar a xente aquí na Carballeira porque... O Concello puxo a disposición dos interesados 50 lotes dos cales só se venderon 15. Dende o Goberno consideran que este descenso débese á precaución polas medidas. Ademais do asado principal, os bares tamén ofertarán o seu prato de carneiro. En estes momentos, sí, solamente hai 15 reservas no Concello, pero como xa digo, os locales hosteleiros, pois sí que eles tamén van a asar, porque eles o que van a facer é servir en mesas de 6 e venden por racións, e entonces eso é moito máis fácil, porque que para nós que teñen que levar un lote que é para como mínimo 20 personas, e non se poden reunir. Esta fin de semana terá lugar os eventos máis importantes das festas do Carneiro Espeto de Moraña. Hoxe actuarán desconcerto Broken Pitch e Laucabán. O sábado será a quenda de Gisela Concert Kids, Bombay e Soraya. E o día forte, o domingo, actuarán Luis Zaera e Tanxungueiras. Todos os espectáculos requiren de inscrición previa e contarán con todas as medidas sanitarias.